Pois me pregunta a xente que por que me metín neste lío de ser candidato á alcaldía da miña cidade. E claro, como lle explico eu a unha persona que quero ser alcalde da miña cidade? Pois con dúas razóns obvias. A primeira é que cando lle queres a túa cidade, ves que a túa cidade pois está medio abandonada e que a xente non lle gusta xa nin decir que de Santiago de Compostela, pois alguén ten que facer algo. E dúas, pois porque temos propostas innovadoras e propostas que ningún partido político fixo pois durante todos estes anos nos que Santiago non avanzou e nos que creemos que podemos facer cousas distintas, como son a tarxeta picheleira para todas esas persoas que estén empadroadas sin distinguir a nacionalidade desas persoas, só teñen que estar empadroadas en Santiago de Compostela, onde van ter descontos no comercio local, vamos a incrementar a dinamización no comercio local, xa suben un vídeo explicando que é a tarxeta picheleira, seguirei subindo vídeos explicando o que queremos facer ca tarxeta picheleira, onde tamén presentamos o sábado o que vai ser o pasaporte compostelán, onde os rapaces da ESO, bachiller, formación profesional, pois queremos que fagan intercambios con rapaces de outros países, chegando a acordos con institucións pois para facer intercambios de 15 días con outros países, como pode ser Italia, como pode ser Inglaterra, como pode ser Francia, como pode ser Italia, Portugal, onde se fagan intercambios, pois depende do que eles vexan oportuno, quero decir, se un rapaz pois fai deporte e quere facer pois irse 15 días a Portugal a xogar o fútbol, pois mala fará pois un intercambio cun rapaz de Portugal que queira vir a Santiago pois a xogar o fútbol. Porque eso vai dinamizar a nosa cidade, vai dinamizar o deporte e vai facer que ese rapaz de Santiago pois se culturice e conozca outro país. E haberá pois un número de plazas limitadas ao ano. Tamén presentamos pois o que vai ser a municipalización dos centros socioculturais, que creemos que é unha medida que se ten que levar a cabo, a municipalización da axuda no fogar, que creemos que tamén é unha medida que se ten que levar a cabo, e presentamos moitas máis propostas que vos iremos desgranando pouco a pouco, porque xa nos toca Compostela, xa nos toca gobernar, xa nos toca no 2027 entrar en Raxoi, a nós e a vós.